O que pode aportar calquer país que ten unha problemática característica da periferia do sistema, ainda que sexa unha periferia próxima, e que por outra banda ten unha experiencia de organización de movimentos alternativos antes incluso de que comenzasen a celebrarse os Foros Sociais Mundiais, que é o caso de Galiza na transición, no tardo franquismo e nos anos 80 e 90. Por tanto, é bastante. E o primeiro que compre centrarse no que se pode obter no foro por como tal foro e para o conxunto dos movimentos, para a súa posta en comunicación recíproca, para o establecemento dun diálogo sobre temas básicos, para un proceso de reflexión durante unhas xornadas e para establecer polo menos uns criterios de continuación da actividade cara adiante, porque para Galiza no seu conxunto é moi difícil establecer pola miña parte pois un pronóstico sobre o que pode representar de inmediato o Foro Social Galego, pero é un acontecemento decisivo para os movimentos sociais que, con independencia dos resultados concretos que se obteñan na construcción xa dese outro mundo posible, é fundamentalmente enriquecedor, é fundamentalmente decisivo o poder participar nese proceso de ósmosis que se dá nas sesións dos foros, porque é onde realmente hai un exercicio de democracia participativa en horizontal, onde hai un intercambio de opinións, de experiencias, de coñecementos e de saberes moi distintos e que se fai en plena liberdade e que con eso, con eses vimbios, é co que se pode construir o edificio alternativo ao que hai que deconstruir paso a paso na acción de combate dos movimentos sociais e tamén das forzas políticas que esteñan dispostas a facelo, por suposto. Imposible, porque non é correcto o que está dicindo en canto ao panorama e ao espectro. O que sí é son movimentos que están, por unha banda, arraizados no espacio da esquerda, pero non só da esquerda en clave do nacionalismo, arraizados en segmentos e grupos de cidadanía que teñen problemas concretos causados precisamente pola deriva ultraliberal, especialmente no plano da situación política. Entón, evidentemente, aí está o problema da ponte entre as organizacións e os colectivos cidadáns que participan nos movimentos sociais, que son sociais, que forman parte da sociedade civil, e a ponte entre eso e a instancia política institucional. Precisamente os foros, si teñen a importancia que teñen, é debido a que se romperon as pontes existentes previamente, a forma dos partidos políticos, foronse rompendo, foronse inutilizando, de acordo? Entón, ou hai que reconstruirlas ou teñen que proxectalas en forma de alternativas programáticas concretas e plantexarlas ás forzas políticas que participan no aparato de poder do Estado, de acordo? Porque senón a única vía que quedaría sería daquelas mesmas se constitúen en alternativas políticas, e ese é o gran debate que se está a dar nos foros sociais mundiais, porque ainda nos foros e de movimentos sociais e non ten ese carácter de alternativas políticas no sentido habitual da palabra, de partidos políticos, de forzas políticas e de goberno. A crise leiteira non é un aspecto da crise económica actual. A crise leiteira é unha consecuencia das condicións de ingreso do Estado español na daquela mercado común e isto da supeditación de todo a economía agraria galega modelo atlántico aos intereses de privilexiados da agricultura mediterránea que defendeu o Estado español e a política agrícola común que nos leva castigado en daquela. É dicir, o campesinado galego non entrou na Comunidade Económica Europea, de acordo? Entrou o Estado español e o que os campesinado deixaron fora, como o mundo mariñeiro. Nunca entrou, simplemente pagou as consecuencias de que lle desen un carné de europeo. Entón, o problema é de que as cotas foron unha maneira de impedir que a gandeiría galega fose expandíndose no mercado interno de produtos lácteos de toda a Comunidade Europea e concretamente no Estado español e abrir ese mercado en cambio a os excedentes producidos fora, o alén Pirineos, de acordo? Bueno, Por lo tanto, non é propiamente unha consecuencia, non está relacionado coa crise actual. O que pasa é que a situación da crise actual agrava o problema, pero ven de atrás e ten outra índole. Confío en que teñan bastantes máis medidas que as que tomaron inicialmente. As que tomaron inicialmente son as medidas que van un pouco pola liña das medidas tomadas polos gobernos do Estado, gobernos europeos. E o peligro consiste en que acaben salvando aos delincuentes que crearon a crise e afogando aos cidadáns que pagan o pato. Ben, de todas medidas, hai uns elementos das primeiras medidas, por exemplo, os que anunciaron no debate do Estado da Nación ou da autonomía, non sei como lle chaman, que isto, bueno, pois eran medidas na liña, digamos, do keynesianismo. Pero claro, o keynesianismo o que fai é meter un taller de reparación ao sistema. E hoxe a problemática está en tal punto que únicamente as liñas que abran alternativas de modelo ao sistema existente, por exemplo, no plano da crisis dos ecosistemas, só as liñas que abran brecha por aí poderán dar solucións alternativas de longo prazo ou cara ao futuro, porque as outras, manter o sistema, eh? Manter o sistema, meterlo no sanatorio, poñerlle parches, darlle vitaminas, antibióticos, para que o capitalismo dure 100 anos máis, estamos fastidiados. Para eso xa o facía o informe Lugano de Susan George, como ben sabes, é unha antiutopía, verdad? Entón, eu comprendo que un goberno ten que tomar medidas para a ver como contemos a crise, pero por outra banda ten que abrir liñas que vayan na dirección única posible que teña duración, e eso fai falta moito valor político, moito coraxe. Teñen que demostrar se teñen coraxe ou non, sobre todo se teñen independencia de criterio. Medidas de carácter concreto e inmediato, quero decir, para os próximo ano, etc., teñen que ser medidas que defendan aos cidadáns do expolio que está padecendo, medidas que defendan a pequena empresa da situación que se topa respecto ao sistema financiero, medidas que redistribúan cara abaixo en vez de a redistribución que arriba está facendo, por lo tanto, medidas que pensen na maioría social, aínda que haxa ricos que se arruinen e entidades financieras que se vayan ao tacho. Seguir vivo e non convertirme nun vegetal, como hai moitos de 40 anos que son vegetales xa. Pensa seguir facéndolo? Mentres poda, mentres me deixen. De momento, aínda podo facer, pero sobre todo porque me alimenta.